Aplauso, grazas. Moitas gracias, alcalde. Boa tarde, Gondomar, terra de valentes, de viño que sabe a gloria e de xente que non se corta un pelo cando hai festa. Primeiro de nada, dar gracias ao alcalde, a Paco Ferreira, por ter pensado en mí para ser pregoeiro desta gran festa de Gondomar. Que o alcalde invite a unha persona fora do seu pensamento político, nin peor nin mellor, distinto, xa dice moito da persoa de Paco. Grazas, alcalde. É un privilexio, ademais, ser xa parte deste concello dende hai casi un ano e poder ser pregoeiro do meu xa pobo de Gondomar. Grazas de verdade. Un pregón é algo que non é doado, e menos desde Ontronte, día que no despacho oval da Casa Blanca un peligroso zanahorio yanqui montou o maior carnaval visto en moitos anos. Un carnaval de coidado frente a un cómico que non sabía donde meterse. Así que intentarei estar á altura, inda que cos precedentes como este es moi complicado. Así que aquí estou eu, Manolo o do Percebe, pregoeiro oficial deste Entroido 2025. Disfrazado de crustáceo con botas de goma e unha gaita que non sei tocar, pero que queda ben no postureo. E non me vedes disfrazado de percebe. Pensade no conto do rei desnudo e veredes como si estades a ver un percebe que vos está a falar. Así que, veciños e veciñas, rapaces, vellos, cans con sombreiro e ata os gatos que miran mal desde os tellados. Prepárense, que o entroido xa chegou e aquí non se libra nin o cura da misa. O primeiro de todo, teremos que saber que é o entroido en Gondomar. Pois é ese momento do ano no que podes sacar o teu lado máis tolo e máis golfo, sen que ninguén che mire raro. Bueno, raro si che miran, pero iso é o que hai que facer, non? Aquí non valen as medias tintas. Ou te disfrazas de algo que dea risa, ou te disfrazas de algo que dea medo, ou te disfrazas de algo que ninguén entenda e lle dis é arte contemporánea. O ano pasado vi un rapaz cunha bolsa de lixo na cabeza e unha pancarta que dicía: "Eu son o cambio climático", e gañou o premio mellor disfraz. Así que xa sabedes, en Gondomar con pouco facemos moito, que para algo somos do Val Miñor. Eu, este ano, e o vedes, vin de percebe, que é o animal máis carnavaleiro que hai, porque o percebe é feo de carallo, é raro. Vive pegado á rocha como se lle debese cartos á Xunta de Galicia. E aínda así é o rei das mariscadas, igual que nós no Entroido. Non falla ser guapos, só hai que ter ganas de rir e de pasalo ben. E se non tes disfraz, colle unha sábana vella, faille dous buratos e di que é un fantasma do rural. Total, aquí todos temos un avó que xura que viu un na aldea. Falemos dos disfraces, que son a alma desta festa. En Gondomar temos de todo. Os clásicos, como o pirata co parche que se lle cae cada vez que berra. A meiga con unha vasoira que parece roubada no Froiz. O vampiro ca dentadura de plástico que acaba falando como se tivese un polbo na boca. Pero logo están os nosos, os de aquí. O mariscador en apuros, cun traxe de neopreno e unha rede chea de latas de cervexa. Ou a vella do visillo, cunha bata de flores e uns prismáticos para cotillar a comparsa veciña. Pero o entroido non só é disfrazar, é poñerlle actitude. Se vas de galiña, tes que cararexar ata que che pidan un ovo. Se vas de astronauta, tes que facer como que flotas, aínda que tropeces co palco que temos aquí embaixo. E se vas de percebe, como a min, tes que agarrarte a xente como se foses unha lapa e dicir: "Non me soltes, que me leva a marea". Aquí non hai vergoña, porque a vergoña déixase no caixón coas medias de inverno. E se alguén che di iso de "non ten sentido iso como disfraz", lle respondes con retranca: "Pois ti tampouco tes sentido como persoa e estás aquí". A música. Ai, a música do Entroido. As comparsas de Gondomar son un espectáculo. Outro día vin unha que cantaba: "Somos os do Val Miñor, bailamos sen pudor cunha sardiña na man e o viño no corazón". E non me digades que non hai talento que rimar castiñeiro con caralleiro e facelo sonar ben é de premio Nobel. Logo están os tambores, as gaitas, e ese veciño que todos conocemos que saca o acordeón da avoa e toca ata que lle din: "Para, Pepe, para, que xa chega". E as charangas que che fan bailar aínda que teñas os pés conxelados de estar na rúa desde as 4. Un aviso para os novos: coidado cos clásicos do Entroido. Sempre hai un listo que che bota fariña na cara e te di: "É a tradición". Claro, é tamén a tradición que eu che persiga cun caldeiro de agua xeada e a ver quen ría agora. E logo están os que exaxeran coa maquillaxe. Píntanche como se foses un cadro de Picasso e despois tes que pedir axuda á Virxen de Vincios para quitalo. Así que, consello de amigo, traede toallitas, que aquí a purpurina é como o orballo. Unha vez que a tes, non a botas nin con aguardente. E non me esquezo da comida, que en Gondomar sabemos comer ben, e no Entroido máis. As filloas, que as hai con mel, con chocolate ou con ese licor café que fai a túa tía e que sabe a gasolina de tractor. Os freixós, que son como as filloas, pero como nós, con máis carácter. E as orellas, que se chaman así porque parece que as cortaron dun burro, pero están tan boas que imos perdonarlle o nome. E logo, ai amigo, ás tantas da noite, cando xa non sabes se es un percebe ou un ser humano, aparece o bocata de chourizo fritido coa miga do pan empapada da fritura, ese salvavidas que che fai esquecer que mañán é luns e hai que madrugar. É o desfile, que é o rei do entroido de Gondomar. E aquí na Paradela, coas rúas cheas de xente, ves pasar de todo. Nenos disfrazados de abellas que pican mal, avoas de Cleopatra con bastón e purpurina. E ese veciño que se disfraza de farola e leva luces de Nadal pegadas con cinta americana. O ano pasado vin un grupo que ía de obras da A55. Levaban cascos, conos de tráfico e un cartel que dicía: "Rematarase as obras cando chova para arriba". Eso sí que é xenio en Gondomar. Pero o mellor do entroido non son os disfraces, nin as filloas, nin sequera o viño que corre como o Miñor, como o noso río. O mellor sodes vos, os de Gondomar e os que vides de fóra a unirvos á festa.